Adeus ríos, adeus fontes. Como chove o miudiño, como miudiño chove. Canta, paxariño alegre, canta. Canta porque o millo medre, canta. Canta porque a luz te escoite, canta. Deixo a aldea que conozo por un mundo que non vin. Deixo amigos por estraños e deixo a veiga polo mar. Deixo, en fin, canto ben quero, quen pudera non deixar. Este vaise e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia, sen homes quedas que te poidan traballar. Daquelas que cantan as pomas e as flores, todos din que teña alma de muller, pois eu que non a canto, de que a terei? Xan vai coller leña ao monte. Xan vai compoñer cestos. Xan en fin é un xan completo, deses que a cada muller lle conviñan polo menos. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. En Vigo no Sagrado bailaba corpo delgado, amor ei. Bailaba corpo herido, que nunca houbera amigo, amor ei. A slender body was dancing that never had a sweetheart. I'm in love. Camiñan ao meu rente moitos homes, non os coñezo, sonme estranos. Fuma de pipa, saudade. Noite, silencio, frío. E ficamos nós sós. Si no mar e si no barco. Nós. Esposa, toma nota e non esquezas. Non digas libertade, palabra triste. Lingua proletaria do meu pobo, eu falo porque sí, porque me gusta, porque me peta e quero, e dáme a gana. Quérote como os chorizos, ben feitos, docemente, pero con un pouco de picante. Non hai lugar entre as miñas costelas. Hoxe non sarei muller, nin pans, nin peixes. Noso universo é rosa, rosas son as murallas da prisión das princesas. Agora tomo o sol, pero ata agora traballei 50 anos sen sosego. O teito é de pedra son os muros e as tebras. De pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Por amor dóenme os ollos, por amor, só por amor. Galicia o que vemos, a terra mal o vento, paredes de Galicia que vai no sentimento. Ela abriu os ollos preguntando: Como? El dixo outra vez ben baixiño: Quérote. E dixo: Quérote. E ao día seguinte: Quérote. E ao seguinte e ao terceiro día tamén dixo: Quérote. Entón ela díxolle cos ollos: Eu tamén. Nós traballamos simultaneamente. Mañán faremos un espectáculo que chamamos Menudo Día. É difícil non rirte en medio dun monólogo, a veces. Eu teño visto a xente chorar de risa, caer ao chan de risa. E nada hai tan bo, porque nada hai tan bonito como ver a xente rindo. A xente cando ri ponse moi guapa. E o camarero non era un home de palabras. Oh. Tiñamos de pequeno. Para! Parece mentira co pelo que levas que seas bo rapaz, de verdad. Eu morrerei, perderase a miña caste, perderase a miña estirpe, pero a casa do meu pai permanecerá en pé. Eu sempre digo que son o tío máis afortunado do mundo. Xa non por este físico espectacular que teño e o meu atractivo natural innegable, senón sobre todo porque teño a fortuna de dedicarme ao que máis me gusta, que é a ler e a escribir. Vos pensastes algunha vez que seríades capaces de contar unha historia completa en 140 caracteres? O marido de Amorsa dixo que almorzamos. Había un pitiño que respiraba polos pés. Eu, que houben morrer unha vez viaxando nun taxi en Lima, que atravesei o amarelo dos campos brillantes de Pakruojis e crucei aquela mesma rúa que Margaret Mitchell en Atlanta. Eu, que un día recollín mazás do xardín de Tolstoi, quero volver á casa, ao recanto que prefiro da Coruña, xusto.